ali non tiña medo ningún, porque decía que non lle podían facer nada, porque acreditaba na xustiza, e se non había nada de quen culpalo, pois non, a súa vida non corría perigo ningún. Entón ele non quiso esconderse, nin quiso que o levasen para outro sitio a agacharse, nin nada de nada. Ele esperou ali, quitouse de Santiago, que era evidentemente máis perigoso. Ali non tiña medo de que fosen buscar, e foron a buscar. E logo, eso sí o sabía, porque o viu nos días que estivo detido ali, no, como a moitos o sacaban e non volvían a aparecer. No aspecto cultural, sí, desapareceu pois a editorial máis importante que houve en Galicia antes da sublevación militar en toda a historia de Galicia. E entón perdeuse, evidentemente, unha gran figura do mundo cultural. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.